Recorremos o universo en busca de algún verso. Nos libros a imaginación atópase a cachón. No planeta fantasía, a imaginación e a enerxía. No planeta fantasía, a imaginación e a enerxía. No planeta fantasía, a única fonte de enerxía é a imaginación. Unha crise enerxética asola o planeta. O Consello de Sabios Fantásticos decidiu enviar a 4 intrépidos cosmonautas para buscar a imaginación pola galaxia. Sí, buscarémosla. Como volvades a dicirme o que teño que facer? Vou vos tirar todo isto á cabeza. Ai, ti sempre tan mandón e ninguén che pode dicir nada a ti. Xa non aguanto máis. Isto é insoportable. Os que sodes insoportables sodes vos, oh! Non penso falar con vos nunca máis. Pois eu tampouco. Nin eu. Necesito a axuda de Penca, non teño máis remedio que falarlle. Pencas, podesme axudar aquí? Estás-te mofando de min. Recoiro co pó de estrelas. Eh? Agora es ti quen te mofas de min. Deixa de imitar as voces dos demais. Pero que está acontecendo? Devólveme a miña voz. Crees que me fai graza ter a túa voz? Ninguna. Calma. A mí tampouco me gusta ter a voz do fiuncho. Teremos que buscarlle algunha solución, oh. A min ocórreseme ir ao centro de saúde. Miau. Oh. A ver se este médico nos dá a solución. Dixenche que non falaras coa miña voz. Ti tampouco camiña. Non me gusta verme con ese bigote. A min tampouco me gustan as túas coletas. Non empatan coa miña voz de home fornido. Gaga, Merliño, Pencas e Fiuncho, pasen a consulta, por favor. Esperemos que se solucione co remedio que nos deu o médico. Dixo que tiñamos que abrazarnos e non discutir, oh. Demasiado sinxelo. Imos probar. Quen comeza? Todos á mesma vez. 1, 2 e 3. Que falla me facía este abrazo. Ai, meu amigo, a min tamén. Miña Ruliña, quérote moito. Eu tamén te quero moito. A ti e a todos. Agora que somos de novo amigos, gocemos co conto de Lida. Título: A gata con botas. Autora: Ánxeles Cuña Bóveda. Editorial: Edicións Laiovento. Hai moito tempo, había un pobre muiñeiro en Cea que tiña 3 fillos. E antes de morrer, quixo repartir entre eles o pouco que tiña. O máis grande deixoulle a casa, o do medio deixoulle o muiño, e o máis pequeno nada máis que lle deixou unha gata que tiñan que era faladora e moi lista. Para consolalo, faloulle así: eu coñezo unha princesa que vive aquí moi cerca e que é moi rica, requete rica, e que anda buscando pretendente. E se ti me mercas unhas botas para que eu vaia ben presentada, podo axudarche. E así o fixo. Co pouco que tiña, comproulle unhas botas á gata.
A princesa levaba 3 días vendo pretendentes, pero non había ningún que lle enchese o ollo. Ata que entrou Migo pola porta e nada máis vérense, quedaron completamente prendados o un do outro. E xusto no momento no que se ia andar un biquiño, apareceu por ali a raíña montada en cólera, porque non se podía permitir que a filla dun rei casase co fillo calquera dun muiñeiro. A gata tivo unha idea. O día seguinte, apareceu no castelo con unha cestiña chea de froita. Entregoulle aos gardas e díxolle: esta cestiña é para a princesa e mándalla o meu señor, o marqués de Garabás, porque ten entendido que a princesa está moi triste encerrada no seu cuarto e non quere comer nin nada. Os gardas quedaron un pouco extrañados porque ninguén en todo o castelo coñecía a aquel tal marqués de Garabás. O que non sabía o fillo do muiñeiro é que esa mesma tarde unha carroza real na que ían montada a princesa e maila súa nai a raíña había de pasar por preto daquela ponte onde o fillo do muiñeiro e maila gata estaban pasando a tarde. E díxolle a gata ao home: o que tes que facer é quitar a camisa vella que levas posta e botarte ao río e facer que estás afogando. E xusto nese momento pasaba a carroza e púxose a gata a berrar: ai, que afoga o marqués de Garabás! Ai, que afoga o marqués de Garabás! Axuda, socorro! Nese mesmo momento, a gata marchou correndo para un pazo que había ali moi cerca onde vivía un ogro que tiña poderes máxicos. Petou a porta e díxolle: hola, señor ogro, eu viña a visitalo porque teño entendido que ten vostede poderes máxicos e que pode converterse en calquera cousa que pense. Sí, señor, son capaz de facer iso. E sería vostede capaz de transformarse en algo moi pequeno? Por exemplo, en un rato. Home, dixo o ogro, non hai ningún problema. Son capaz perfectamente. E así o fixo. O ogro transformouse nun ratiño pequeniño. E a rata, que era moi lista, comeu no instante. E marchou correndo para onde estaba a carroza real. E guiou toda a comitiva ata o pazo do ogro e contoulle a todo mundo que aquel era o pazo do marqués de Garabás. E foi así como o fillo daquel pobre muiñeiro de Cea se convertiu en marqués, casou ca princesa e foron moi felices. E comeron perdices, pero a min non mas deron porque non quixeron. A imaginación hai que usar, para aventuras poder inventar. Se usa a tua imaginación, os xogos terán máis diversión. A imaginación hai que usar para os colegas do cole namorar. Se usa a tua imaginación, poderás vencer un dragón. A imaginación hai que usar, para aventuras poder inventar. Se usa a tua imaginación, os xogos terán máis diversión. Para ser un marillo e navegar, a imaginación hai que usar. Se usas a tua imaginación, poderás ser piloto de aviación. Sí. A imaginación hai que usar, para aventuras poder inventar. Se usa a tua imaginación, os xogos terán máis diversión.